E recordamos que hoxe 7 de abril celebrase o Día Mundial da Saúde. Imos coñecer alimentos que nos axudan a mellorar a nosa saúde cardiovascular, porque hai unha relación preocupante entre os infartos e as doenzas cardiovasculares e a mala alimentación, non? Sí, básicamente porque consumimos graxa demais e cando eso acontece, esa graxa non somos capaces de botar afora, entonces vai tapizando por dentro as arterias. Vale. E ao facer eso, o que vai facendo é estreitalas. E chega un momento en que de tan estreitas que son, o sangue ten dificultades para pasar. E o que acontece nestes casos é que empeza primeiro a doer, avísache. É unha cousa curiosa porque a dor do infarto non é como se te pinchas. Os que pasaron un infarto sempre din que é como se lle puxeran unha pedra moi grande en riba do peito. Notan unha presión. Un dor opresivo, non? Exactamente. Pero, ademais, non só se pon en riba do peito, senón que tamén baixe polo pescozo arriba e hasta se pode dar pola parte de atrás, pola espalda. O que acontece é que iso depende da arteria das 3 ou 4 principais que ten o corazón que este afectada. Entón, en función de eso dache. Pero pouca broma con este titular, Galicia é un ano máis a comunidade autónoma con maior índice de mortalidade cardiovascular. Eso por 3 razóns. A primeira, porque comemos grasa de máis. A segunda, porque non nos movemos. Hai un refrán que di que menos plato, máis zapato. Sí, señor. E a terceira, non menos importante, é isto ten que ver máis que as mulleres que cos homes. As mulleres aguantan moito mellor a dor, están afeitas, e xenéticamente aguantan moito máis a dor que os homes, e cando van, porque xa lle doi demais ao médico, normalmente xa teñen un infarto máis adiantado. Pero, doutor, tamén é certo que a sintomatoloxía que adoitamos escoitar nos medios e demais sobre como se produce un infarto é bastante diferente nos homes que nas mulleres, non? Porque isto que sempre se di e que está como tan difundido dunha dor intensa no brazo e demais, parece que nas mulleres cursa de outra maneira, non sei se dixen ben. No, a ver, hai diferencias dunha persoa para outra, independentemente do sexo. O que acontece é que os homes que estamos, digamos, máis avisados, e ademais, se ainda por riba fumamos, xa te podes imaginar, agora están igualando as mulleres tamén, xa empezan a fumar tanto ou máis cos homes, e empezan a temer tamén infartos e cancro de pulmón igual cos homes. O sea que copiarnos o que non tiña que copiar, e non aprendemos nada delas. A cuestión é que cando che empeza a chegar menos sangue ao músculo do corazón, unha parte pode morrer. Entonces, avísate primeiro con ese, chámase angina. Sí. Porque xa é unha angustia que notas que te morres. Entonces, se non te atenden no tempo suficiente e che reabren o vaso que está entupido ou medio entupido, entonces pode acontecer o que se chama o infarto, que é unha morte dun pedaciño do músculo cardíaco. Depende do grande que sexa. Bueno, nós o que queremos é, evidentemente, evitar todos esos problemas e, sobre todo, cambiar ese titular. Exceso de grasa, é dicir, mala alimentación, pouco exercicio físico e ás veces vamos tarde. E ainda por riba fumar. Fumar tamén. Imos controlar a alimentación. Por que nos traes estes alimentos que temos aquí, doutor? Pois mira, basicamente porque non teñen grasa ninguna prácticamente. Cal son? Vale, é dicir, normalmente sempre poñemos o foco en que cousas son perxudiciais, pero agora imos falar de grandes aliados, non? Para a nosa saúde cardiovascular. E temos legumes, non sei se lentellas en concreto ou legumes en xeral. Legumes en xeral. Vale. Valen o garbanzo. Tamén. Perfecto, Juan, os callos Claro, pero non nos gustan os callos con chourizo, coa grasa de porco, eso xa é outra Que non saen historia. as contas, Pero que, ten que ser todo. Os callos con bacalao da Semana Santa. Aí o tes. Ou os Vale, tontos, claro. Claro. Legumes, tamén temos amorodos. Sí, efectivamente, a froita calquera dela é moi boa, porque o único que ten, basicamente, é hidratos de carbono e fibra. Entón, todo o que sea menos... Non quere decir que a grasa sea mala, o que é malo é o exceso de grasa. Entón, alimentos que teñen pouca grasa, xa todos lean unha pouca grasa. Pero, sobre todo, o que hai que intentar é evitar botar llinta por riba máis. É dicir, se todas as mañás colles unha rebanda de pan a botar en riba unha lasca de touciño, vaixe boa. Como non o queimes despois, meu abuelo facía eso. Pero claro, despois traballaba todo o día. En outros tempos. Que remedio. Vemos que os froitos secos, as granadas, sí. Unha froitoa moi boa. E as sardiñas, porque teñen graxa, pero da boa. Teñen colesterol do bo. Que, por certo, hai anos, cando descubrimos o colesterol na cardioloxía, tiñámoslo que prohibir. Sí, pero despois descubrixe que había un bo Pero e un que había do bo e do malo. Eu acabo de levar unha alegría, Juan. Deixei o mellor para o final, porque quen contaba que entre os grandes aliados para manter a nosa saúde cardiovascular, e isto quer dicir que vou ser eterna,
estaba o chocolate, Ese non é o que che gusta a ti, porque será o de 78%, 99%. Bueno, tamén me gusta, tamén me Claro, gusta. claro. Con amêndoas e demais. Sí. Isto é un aliado para o noso corazón. Sí. Ai, que maravilla. É un aliado, igual que, bueno, é un estimulante, ademais, porque leva a mesma sustancia que leva o café e que leva o té. O que pasa aquí chamase teobromina, pero é un estimulante e, ademais, aumenta o ritmo de traballo do corpo, co cual consumes máis grasa e como se estuveras movendo. Maravilla. Pois quedamos entón Así con estes está, Raquel. alimentos. Moitísimas gracias, doutor. A mandar, que paso estamos. E feliz día da saúde. Igualmente, a coidarse. Un aplauso pro doutor.